Hábitos alimentarios e descanso en días laborais. Sabías que os teus hábitos alimentarios e o teu descanso influen directamente na túa enerxía e na túa produtividade laboral? Moitas veces pensamos que o cansazo ou a falta de concentración son inevitables, pero a realidade é que pequenos xestos no teu día a día marcan a diferenza. Varía o teu prato. Unha alimentación equilibrada é a gasolina do teu corpo. Enche o teu prato con froitas, verduras, proteínas magras e carbohidratos complexos. Evita os ultraprocesados e o exceso de azucre. Come de forma regular. Establecer horarios de comida permite manter un nivel de enerxía constante durante toda a xornada e evita as baixadas de fatiga. Hidrátate. A auga é clave. Bebe polo menos 2 litros ao día. Unha lixeira deshidratación pode diminuir a túa concentración e o teu rendemento. Come en grupo. Goza das túas comidas cos compañeiros. É unha forma de relaxarte, desconectar do traballo e, ademais, fortalecer as relacións no equipo. Planifica os teus petiscos. Non improvises. A falta de previsión, lévate a opcións pouco saudables. Leva sempre contigo froita, yogur ou froitos secos para eses momentos de fame entre horas. Pausas activas. O descanso non é só dormir. Fai pausas activas durante o día. Érguete. Camiña uns minutos ou estira o corpo cada hora. Gañarás concentración e evitarás tensións. Desconexión nas comidas. Durante as comidas, esquece o traballo e os correos. Ese momento é teu. Menos sobrecarga digital. Ao rematar a xornada, procura afastarte das pantallas. Reducir a exposición a dispositivos electrónicos mellora o teu descanso mental e a túa calidade do sono. Dormir ben. O sono é a base do rendemento. Intenta dormir entre 7 e 8 horas, sempre en horarios regulares. Lembra, comer ben e descansar son a base para un día laboral produtivo e saudable. Aplica estes consellos e promove un ambiente máis saudable para ti e o teu equipo.